o Xabarín volve a estar de actualidade. Para nós nunca deixou de estar de actualidade no rural, pero parece claro que xa deixou de ser un problema que estaba circunscrito ao rural para pasar a ser un problema social. Por que un problema social? Porque, como digo, xa non só é que faga danos no agro, é tamén un problema de seguridade vial que pode afectar a todos os galegos. Estamos a un ritmo de 10 accidentes ao día de atropelos de Xabarín, que son máis de 3.600 accidentes ao ano, unha barbaridade. Hai que pensar que no ano 2016 estábamos a menos de 3 accidentes ao día, menos de 10 anos despois estamos xa en 10 accidentes ao día, é unha escalada enorme. É tamén un problema para os ecosistemas, se digo que se diga, os espazos protegidos e as zonas naturales onde hai sobrepoblación de Xabarín que hai, están desfacendo toda a fauna autóctona. Hai áreas, por exemplo, humedales que se queren proteger e despois se deixa que proliferen ali os xabaríns, que non deixa ningún polo de unha nátila, ningún ovo sobre o terreno. É un problema, xa digo, para os ecosistemas. É un problema tamén, estamos vendo, que entran nas cidades en prácticamente todos os lugares de Galicia. Hai problemas con xabaríns que se alimentan no entorno das casas, que están no entorno das casas, que xeran conflitos diarios, sobre todo coas persoas que salen, por exemplo, a pasear a mascota, porque é un momento de risco cando os animales interactúan. É unha amenaza sanitaria, para todo o que o gando, a gandería, porque son reservorios de enfermedades animales. Temos o exemplo moi cercano en Asturias, en Tineo, onde hai brotes de enfermedades no gando que se intentan erradicar, que se exixe de todo os gandeiros, e despois hai unha laxitud no control da fauna salvaxe que provoca problemas cos animales. Está claro que saltou todo o que é a fronteira da problemática do rural para ser un problema de toda a sociedade galega con diferentes riscos. Nós temos moi claro que un dos principales problemas que temos é o descontrol poboacional. Non existe un censo oficial do número de animais. Nós temos moi claro que está moi por riba dos 100.000 animais, pero a pesar de que non existe este censo, existen todos os indicadores que nos dicen que está en expansión. Un é os danos na agricultura, a declaración de danos. Pasamos de hai apenas 5 anos de 3.100 avisos aos 4.100 da temporada pasada, o sea, incrementamos en 1.000 en 5 anos. E despois está o que dicíamos antes, a escalada dos accidentes de tráfico, que é o mellor indicador de que algo está funcionando mal. Entonces, hai que conseguir que o xabarín deixe de ser un problema social para que sea un elemento máis do ecosistema, que é o que ten que ser. E hai que conseguir reducir os danos que está provocando o xabarín. E para ello nós creemos que hai dúas cousas importantes que facer. Un é o control poboacional, porque se seguimos con este número de animales, calquera cosa que fagamos nos va a desbordar. E a outra cosa é o control de puntos críticos onde estamos tendo acumulación de danos. No control poboacional está claro que a caza social de Galicia, os tecores e sociedades de caza están facendo un gran papel, no sentido de que están abatindo uns 20.000 animales o ano dentro dos seus plans técnicos de xestión de caza, pero non chega. Estamos vendo que isto non chega. Reconocemos o papel da caza, reconocemos que é unha ferramenta de xestión indispensable para xestionar as poblacións de xabarín, que se eles non estiveran cazando, o control do xabarín viría polas plagas e as enfermedades, que é ao final o que controla as poblacións de animales salvaxes cando non se fai gestión, pero non chega. Necesitamos analizar por que a caza non está sendo todo eficaz que debería ser. E despois se necesita desenvolver, para controlar esta población, sistemas complementarios da caza, como hasta ahora negados moitas veces, como pode ser o uso de xaulas grandes para capturar unidades familiares de xabarín na agricultura. Se utilizan outro sistema de xaulas individuales no entorno das casas, en as zonas de seguridade non se pode cazar, pero a verdade é que a nós, na agricultura e na gandería, para evitar danos, hasta ahora eso non se nos deixou. E se anunciamos que vamos a pedir a execución de un plan piloto coa Consellería, onde vamos a proponer unha serie de probas para testar estos sistemas, e creemos que vamos a demostrar que van a ser eficaces. E se o primeiro punto decía que é o control poblacional, o segundo ten que ser o de puntos críticos.
En primer lugar, non pode ser que esa mesma densidade de Sabarín nas zonas produtoras de Galicia, onde hai moitas hectáreas de millo, de prados, de cultivos, de viñedo, que zonas onde non hai actividade, aí ten que ser os parámetros diferentes, a administración ten que ser consciente de que en algúns sitios vai haber que facer unha disminución da población hasta que sexan compatibles coa actividade agraria e o nivel de danos. Tampouco pode haber reservorios de sabaríns na rede natura en espacios protegidos onde non se deixa intervenir e que son un problema para o propio espacio protegido, como decíamos antes, pero despois tamén para o entorno, porque salen dali. Tampouco pode haber reservorios de animales, como está empezando a pasar, nos lugares, no entorno das casas, onde tamén é moi difícil intervenir e non se está sendo resolutivo para resolver eses problemas, que antes ou despois van a dar un problema coas persoas, porque os animales salvaxes son impredecibles, e os sabarín non estamos falando dun coello, estamos falando dun animal con un porte serio que pode causar problemas. E despois, na seguridade vial, tamén creemos que hai que dar un paso adiante, hai que facer un inventario onde están os puntos críticos da rede viaria e hai facer actuacións de todo tipo, desde pasos para a fauna salvaxe, desde medidas para impedir o acceso dos animales á rede viaria e incluso aplicar as novas tecnoloxías, como sabemos que se está facendo en Cataluña con inteligencia artificial e sensores, e hai uns paneles na carretera que cando estes sistemas detectan que os animales están no entorno avisan aos condutores antes de que entren na calzada e parece ser que está funcionando. Todo eso se ten que implementar aquí tamén en Galicia, tanto na rede viaria autonómica como a estatal, para que podamos circular polo rural con seguridade. Entonces, que pedimos? Pois, primeiro de nada, convocar unha mesa de traballo coa administración e os cazadores para analizar por que a caza non está a controlar as poboacións e que precisan os cazadores para ser máis eficaces, tanto no control poblacional como no control de danos cando se dan nos cultivos. E se hai que revisar algunha práctica que poda ser contraproducente que se está facendo, como entrenamento de cans na época de veda que poda estar desplazando os sabaríes desde o monte hasta zonas cultivadas, habrá que revisarlo. Hai que sentarse e falar seriamente, porque tal como estamos, imos a peor. Se distinga perfectamente entre o que é a caza cinexética, o que é, digamos, unha caza, un lance deportivo ou un lance do que é a caza de control de danos. Nunha ten que haber unha serie de criterios cinexéticos e noutra ten que haber uns criterios de eficacia e de seguridade na execución das accións de caza, cando se trata de evitar danos. Xa indiquei antes que tamén queremos que se empece a ensayar e vamos a proponer ese plan piloto para utilizar xaulas de control tamén na agricultura, non só nas áreas periurbanas. E despois, por suposto, vamos pedir a modificación do sistema de indemnización de danos na agricultura. Estamos nun nivel de danos de 12-14 millóns de euros ao ano, os danos cubren, os presupostos cubren en torno ao 10% desa cantidade, 1,4 millóns o ano. As axudas ao agricultor e gandeiro teñen un tope de 1.750 euros por hectárea, que a un profesional eso lle queda moi corto, e vamos a pedir esa revisión do sistema de axudas. E xa sin máis lle paso a palabra ao secretario xeral. Son consciente de que a roda de prensa que estamos facendo neste momento é unha roda de prensa oportunista. E queremos facela oportunista porque o que vimos reclamando nos últimos anos, desde un punto de vista meramente agrario, de agricultores e gandeiros, non tuvo absolutamente ningún impacto. Hasta ahora, a xestión do xabarín estuvo recaendo de forma permanente nas explotacións agrarias e gandeiras. Para que teñades unha idea dos 12 millóns de euros de daños na agricultura e gandería galega, a Xunta cubre apenas 2.018.000 euros de presuposto, o que é o mismo, apenas un 15% dos daños causados. E isto non só ten un efecto económico sobre as explotacións, está provocando un efecto gandeiro perverso. Galicia sabedes que temos un problema de superficie agraria pequena, que temos que importar todos os anos máis de 700 millóns de euros neses 3 millóns de toneladas que compramos de forraxe para alimentar o gando, e nas zonas onde temos plantacións de millos, plantacións de forraxe, onde de xeito reiterado
a fauna salvaxe termina estropeando, que terminou tendo que facer o gandeiro é simplemente deixar de plantar millo nesas zonas e, polo tanto, tendo un efecto non só dos siniestros, senón de pérdida de forraxe por xa non poder plantar por esa reiteración. O segundo dos elementos que creo que temos que poñer de manifesto é que, sendo certo que o único instrumento que pon en funcionamento a Xunta para resolver o problema de superpoblación é externalizar tamén o problema, neste caso, ás sociedades de caza e aos tecores, sin darse conta que nese análisis cada ano hai menos licencias de caza, cada ano os cazadores son maiores e, polo tanto, hai zonas inteiras donde o tecor é incapaz de poder crear unha cuadrilla de caza de xabarí. Polo tanto, se temos unha única ferramenta e esta cada vez vai a menos, o normal é que cada vez haxa máis xabarís. Cal é o problema? Que mentres estuvo nos daños das explotacións agrarias non houve a mesma sensibilidade, non houve a mesma repercusión mediática, pero como isto foi tan a maiores, neste momento temos xa problemas entre seidos. O agrario e gandeiro, que se ten que resolver exclusivamente con indemnizacións, temos que reducir o número de xabarís, pero mentres non nos reducimos, non pode ser que a única solución é que pague o agricultor e o gandeiro. Por lo tanto, o primeiro deles é a cómputo dos daños. E queremos denunciar que cando a Consellería de Medio Ambiente vai a valorar os daños causados nas fincas dos agricultores, o técnico só valora o 15% do daño, é dicir, só valora os daños hasta alcanzar o tope da indemnización, que son 2.750 euros. Se eu teño 20.000 euros de daño por o xabarí, o técnico reporta á Xunta hasta 2.750, co cual non temos unha foto real dos daños reales que se está facendo. Por lo tanto, o primeiro que planteamos é a necesidade de que eses daños os indemnice. Porque está facendo algo todavía peor. Non é só que lle pague unha parte moi pequena, é que está incentivando ao gandeiro a que inicie unha batalla de guerra social cos cazadores que tamén terminan sendo gandeiros. A lei de caza establece, e intentamos xa por varias veces, que a irresponsabilidade da administración non pode descargarse sobre aqueles que de forma gratuita están facendo o traballo de control de caza, que os daños que non indemniza a administración e os temos que reclamar judicialmente aos tecores. Por lo tanto, a eses outros poucos cazadores que quedan cada vez menos e que, desde logo, pola vía de reclamación, que os xulgados nos dan a razón, pero somos conscientes que 3 ou 4 demandas nun tecor cerra o tecor, porque non ten capacidade para facer frente a todos esos daños. O segundo dos elementos é que a caza, non só por un problema de número e por falta de cuadrillas, senón por a propia dinámica de reparto do sector, non é o único instrumento posible. Temos 300.000 hectáreas en red natura nas que non se pode cazar. Por lo tanto, onde temos xa unha reserva especial para que o xabalín siga prosperando. E, polo tanto, parece necesario que non facendo nada vamos ir a peor. E, polo tanto, nun país donde cada ano hai 7.000 siniestros de daños causados por o xabarí, máis de 4.000 de daños nas explotacións e máis de 3.700 de accidentes de tráfico, a solución non pode ser a declaración solo de alarma, pero sin facer absolutamente máis nada. Por lo tanto, parece evidente que teñamos que resolver a parte económica, a parte dos siniestros está tamén asumindo o condutor de tráfico co encarecemento das pólizas e case unha provocación que o seguro agrario apenas podendo poder subvencionarse hasta o 75%, a Xunta de Galicia só pon o 20%, por lo tanto hai un margen donde se pode subir. E o terceiro punto donde queremos poñer de manifesto e advertir é que todo o esforzo feito de centos de miles de euros que fixo Galicia para estar libre de enfermedades no vacuno de leite de carne, na tuberculosis e na brucelosis, se pode ver posto en evidencia pola falta de control sanitario sobre a fauna salvaxe, sobre todo sobre
o corzo e sobre o xabarín. Por lo tanto, aparte de exixir sanitariamente que se fagan e que se incrementen o número de probas aos xabarís abatidos para comprobar en que zonas podemos encontrarnos con enfermedades por parte do xabarín, anticiparnos ao que está pasando noutras comunidades autónomas. Asturias estaba, igual que Galicia, exenta da enfermedade de tuberculosis e brucelosis. Neste momento ten puntos críticos donde, según os propios veterinarios, a posible contagio a estas explotacións ven derivado de a transmisión por parte da fauna salvaxe. Por lo tanto, temos un riesgo grande en dous sectores, no sector de vacunú e tamén no sector de porcino, por esa posible transmisión. Por lo tanto, por razóns económicas, temos 7.000 ciudadanos que teñen un siniestro cada ano co xabarín, ben sea co coche, ben sea na explotación. Os que non, a administración non se fai cargo, nin da solución do problema, nin da indemnización do daño. E, por tanto, pedimos que se aplique unha medida medianamente parecida a que está facendo co lobo, que, por lo tanto, a súa protección implica a indemnización do 100%. Por certo, falando do lobo, queremos poñer de manifesto tamén que dentro da política de medio ambiente está que ante os problemas buscar culpables externos. O xabarín externalízallo ao agricultor e ao gandeiro e o lobo externalízallo ao Ministerio de Agricultura. Levamos pedindo nos últimos 2 meses que a Consellería de Medio Ambiente extraiga de a zona do Pino e zona de Viveiro lobos que están de forma reiterada facendo daño nas mesmas explotacións e no mesmo sitio. Se nega dicindo que o Ministerio non o permite. Curiosamente, ese mismo caso en Cantabria vemos como a Comunidade Autónoma e a Consellería solicitan de forma oficial, con informe técnico, a extracción desos lobos e o solicita, que é o que lle estamos pedindo aquí. O feito de querer poder botar as culpas políticas, deixar que un problema siga facendo daño aos gandeiros, no tema do lobo non ten un pase, e no tema de xabarín, a inanición, a falta de decisión, o que está é agrandando un problema. Neste momento, volvemos a insistir, teñen os agricultores e gandeiros desde hai moito tempo, agora queremos aproveitar a visibilización que está tendo, porque se está levando aos puntos críticos das carreteras ás ciudades, e que, polo tanto, parece evidente que xa non só é un problema económico, senón que temos que tomar algún tipo de medida para reducir de forma sustancial o xabarín. O agricultor e o gandeiro convive ca fauna salvaxe e convive co lobo. O que non quere é que a decisión medioambientalista ou animalista que toman outros desde un puesto e un salario público non a teña que pagar o que ten as rentas máis baixas. E, desde logo, aquí, no tema de protección da fauna salvaxe, tanto do lobo como do xabarín, como o tema medioambiental, se está descargando sobre a parte máis débil.